O Hospital da Barbanza incorpora hoxe a ambulancia medicalizada á atención sanitaria urxente. Dará servizo a máis de 75.000 persoas de 5 concellos e con ela búscase acurtar os tempos de atención para salvar vidas. O conselleiro de Sanidade, Antonio Gómez Camaño, desplazouse ata o Hospital da Barbanza para poñer en marcha a ambulancia medicalizada coa que se pretende mellorar a atención sanitaria urxente. O responsable do departamento apuntou que este servizo cubrirá a máis de 75.000 habitantes de Ribeira, Rianxo, Boiro, Pobra do Caramiñal e Porto do Son. Un día para esta área de Barbanza, ¿no? A Xunta cumpre con a promesa, ¿no? Unha promesa moi justificada, ¿no? Durante moito tempo, ¿no? Unha necesidade asistencial, ¿no? E, por tanto, tamén unha grande demanda social. Estamos a falar de un dispositivo sanitario medicalizado, ¿no? De alta complexidade, ¿no? Con tamén unha capacidade para responder de maneira áxil, ¿no? A cualquier urxencia ou emerxencia médica, ¿no? Un equipo formado por médico, enfermeira e tamén por un técnico de emerxencias, ¿no? A cobertura durante 24 horas, ¿no? A base vai estar aquí situada de entrada no Hospital de Barbanza, ¿no? E tamén aproveitar para poñer en valor o traballo do 061, ¿no? Trátase do servizo mellor valorado polos galegos e as galegas cunha puntuación de 94 sobre 100. No ano pasado, máis de 1 millón de chamadas, ¿no? Con unha capacidade de resposta realmente espectacular, xa que o 94% desas chamadas pues, respondéronse en menos de 10 segundos, lo cual está moi ben. Creo que tamén máis de 360.000 movilizaciones, ¿no? Lo que dá unha visión da magnitude do traballo do 061, ¿no? A ambulancia está totalmente justificada, ¿no? Creo que no ano pasado foron máis de 8.500 pacientes que foron trasladados en ambulancia, a maioría deles al hospital, ¿no? E tamén realizáronse tamén desde este Hospital de Barbanza, creo que 1.700 traslados secundarios ao Complexo Hospitalario Universitario de Santiago de Compostela. E un 40% precisarían dunha ambulancia medicalizada. Ademais, grazas a ela, aliviarse tamén a atención primaria. Porque recordades que antes, cando tiñamos unha emerxencia, medicalizabas unha ambulancia básica con primaria, co cual isto vai descargar bastante a primaria, co cual van ter menos carga asistencial, porque xa non é só ter un aviso, é o tempo moitas veces que hai que medicalizar o Santiago, o tempo que vai ocupando ese médico de primaria. A ambulancia coordinase dende a central do 061 e con ela querese reducir o tempo de resposta ante unha emerxencia. Isto que conseguimos con isto é que a asistencia aos doentes sea moito máis rápido. Entón, as patoloxías tempo dependentes, se vou poñer un exemplo, o ictus, cando sufría un ictus, que é unha patoloxía tempo dependente, antes a segunda consulta iba en silla de rodas, e con isto conseguimos que o doente que vaya a segunda consulta despois de sufrir o evento vascular, que vaya camiñando por o seu propio pé. A alcaldesa de Ribeira, María San Pedro, indicou que era unha demanda recorrente dende hai tempo e este 1 de xullo dáselle cumprimento dende a Consellería de Sanidade. A Ribeira, para o Barbanza, para min como alcaldesa, é un día moi importante, poderíamos dicir casi que histórico, conselleiro. Eu quero agradecer, pois, en nome de todos os veciños e veciñas desta comarca, e nomeadamente dos veciños de Ribeira, pois o gran esforzo da Xunta de Galicia, da Consellería de Sanidade, para poñer en marcha un servicio que leva unha reclamación histórica, digamos, de que pois por fin teñamos esta primeira ambulancia medicalizada do 061, que ademais vai a estar pois ubicada a súa base aquí no noso municipio en Ribeira, polo tanto eu me sinto doblemente agradecida e orgullosa e contenta, que por fin pois creo que vai a mellorar moitísimo a calidade asistencial a todos os veciños que sufran pois algunha incidencia sanitaria, porque ao final, tal como nos explicaban os técnicos, nas emerxencias e nas urxencias, pois o tempo é fundamental e pode, pois, como non decilo, salvar vidas. A ambulancia medicalizada estará operativa ás 24 horas do día. Está dotada dun equipamento avanzado e conta cun equipo formado por un profesional médico, un de enfermería e un técnico de emerxencias sanitarias. O conselleiro de Sanidade comprobou cunha chamada telefónica que este vehículo estaba xa dado de alta na central do 061.